Constitución española encoméndalle a todos os poderes públicos con responsabilidade competencias en cultura e o que lle encomenda clarísimamente tutelar e promover actividades de formación, fomento, promoción e difusión para facilitar o acceso aos bens culturais de todas as persoas, sen distinción de todas, xa que segundo a nosa Carta Magna, a cultura é a columna vertebral dunha sociedade democrática, os concellos cunha política cultural congruente desenvolven dous eixos fundamentais: a democratización da cultura e o avance progresivo cara á democracia cultural. Que está a pasar en Ourense?